O alcalde José Ramón Romero di a toparse ben. A PCR que lle realizaron deu negativo. Aínda así debe permanecer confinado na súa casa, pois o virus pode tardar varios días en desenvolverse. O mesmo acontece co tenente de alcalde, Luís Ruiz. Tanto el como o rexedor tiveron contacto estreito a pasada semana cun positivo de COVID, o que lles obrigou a confinarse. Sí, a nivel de saúde estamos perfectamente. Fixeron unha primeira proba PCR o pasado luns e foi negativa, como xa esperábamos. E nada, esperando a pasar os días que as autoridades sanitarias estiman para agardar de confinamento e, bueno, intentando facer os labores diarios dende aquí dentro da casa con todos os medios electrónicos dos que podemos dispoñer e bueno, supoño que a finalización deste período será unha segunda proba na que nos confirmará que non estamos infectados de COVID-19 e na que nos permitirán xa poder salir dos nosos domicilios. A verdade é que de saúde ben e como dicía o tenente alcalde, pois, seguindo a xenda día a día, en vez de ser presencial, por videoconferencia. Casi todo por videoconferencia e despois os departamentos que pode ser por videoconferencia a través do teléfono. A pesar de estar confinados nos seus domicilios, o seu ritmo de traballo non para, realizando as tarefas diarias a través de reunións virtuais e videoconferencias. Hoxe a mañán tivemos ás 9 da mañán unha xuntanza cun representante de Telefónica para falar do despliegue que se está a facer no noso concello en cuanto a fibra óptica, que había varios plans que se están executando en este momento, un plan do ano 19 que non está, perdón, do ano 18 que non está rematado aínda, e un plan do 19 que está a punto de comenzar o seu despliegue, retrasado polo tema da alerta sanitaria que estamos a sufrir, e a continuación tuvemos unha xuntanza co Departamento de Intervención para falar dunhas licitacións en este caso de servicios sociales que estamos pendientes de sacar nos próximos días. Dende a casa, o rexedor aproveitou tamén para facer un chamamento á veciñanza do concello. Aínda que o ritmo de contaxios no municipio non é dos máis elevados, sinala que deben de seguir tomándose as máximas precaucións posibles, apelando á responsabilidade. Non podemos baixar a guardia, temos que ser responsables e isto temos que vencer entre todos. Facer un chamamento, iso de responsabilidade, e que tomemos as precaucións, como o uso da mascarilla e as distancias de seguridade entre todos. E mentres agardan por un novo test, deberán seguir durante uns días alo menos cos protocolos sanitarios. Iso sí, na medida das súas posibilidades teletraballando. O volume e o ritmo de traballo diario no concello non pode parar.